Con Feijóo, máis de 100.000 persoas en Galiza engrosaron as filas do paro. Nunca na historia do noso país houbo tantas persoas en traballo. Con Feijóo, 60.000 mozos e mozas tiveron que emigrar. Con Feijóo, os nosos esteleiros teñen as gradas baleiras. Os nosos gandeiros están ao borde da ruína. O comercio e miles de pequenas empresas están en liquidación. Amigos e amigas, con Feijóo só gañaron os poderosos, os directivos das caixas que estafaron os pequenos aforradores e embolsáronse indemnizacións millonarias. E o 21 de outubro temos a oportunidade de abrir unha nova etapa. O BNG ten un proxecto para as maiorías, non para a minoría que se lucra da crise e pasea Feijóo en avión privado. E o BNG é unha forza que cree no país, que ama a Galiza e por iso ten o que non ten o Partido Popular, un proxecto de país. Por iso pido vos que votedes o BNG. Votar o BNG é a chave para derrotar o PP. O PP sabe que se o BNG ten máis forza, ten as eleccións perdidas. Por iso apelo a concentrar todo o voto nacionalista, todo o voto de esquerdas no Bloque Nacionalista Galego, porque en Bloque Podemos, xuntos coa sociedade galega, en Bloque Podemos. Amigos e amigas, Galiza non merece estar gobernada por quen a despreza. Temos que gobernar nos a nosa terra. O pobo galego ten que gobernar a súa terra. O BNG ten que estar ao frente do goberno galego. Porque nós sí que creemos en Galiza. Porque nós sí que queremos a Galiza. Porque queremos que os nosos fillos e as nosas fillas poidan vivir en Galiza do seu traballo. Por iso, a todos e a todas, pídovos un grande esforzo nesta campaña, porque entre todos podemos, por Galiza, votade BNG. Moitas grazas.